Bos días, lectoras e lectores de Atlántico. Hoxe temos connosco o presidente da Real Academia de Galicia, da Lengua de Galicia, don Enrique Monteagudo. Moitísimas gracias por estar hoxe connosco. Graciñas a vos, bons días. Vemos de presentar esta semana a Primavera das Letras, das homenaxe das letras galegas a Begoña Camaño, da nosa querida viguesa Begoña. Primeira pregunta obligada nesta presentación esta semana da Primavera das Letras, que tal a acollida no Ceipombal desta presentación? Foi unha acollida magnífica, como son sempre nos centros educativos onde facemos estas presentacións desde que no ano 2016 lanzamos esta iniciativa pensada para o público infantil, Primavera das Letras. Sempre as presentamos nun centro educativo e sempre temos unha acollida maravillosa e co profesorado entregado, preparando todo, uns actos realmente moi emocionantes, como foi o de hoxe. Claro, este é o, digamos, o inicio, pero veñen moitos máis detrás. Non sei que poden esperar os centros educativos de Galicia co gallo destas Primavera das Letras de Begoña Camaño. Por parte da Academia nos lanzamos isto, esta plataforma Primavera das Letras vai ofrecer material didáctico, material educativo, material lúdico tamén, pensado especificamente para ese público. Logo, nós tamén temos un portal das palabras que está máis ben pensado para un público un poquinho máis de bacharelato, un público adulto, onde se traballarán palabras relacionadas coa obra de Begoña. A obra de Begoña Camaño, a obra narrativa, unha das características que ten é que ten unha lingua moi cuidada e iso dá xogo porque ten un léxico tamén moi bonito para traballar con ela. E logo nós temos o noso acto do 17 de maio, temos o simposio de fin de ano, sempre que é un simposio de balance, do que se fixo, non? E sobre todo o que se avanzou no coñecemento, na difusión desa obra. E logo, nós, realmente, a Academia, cando falamos do Día destas Galegas, nos poñemos a figura, nos poñemos o santo ou a santa, pero é a parroquia que fai a festa, é dicir, a partir de aí son as institucións galegas, as asociacións culturais, os distintos colectivos, os que celebran a figura, cada unha a súa maneira, e ao seu gusto, unhas interpelan máis aos públicos, outros a outras. Este ano a figura de Begoña creo que interpela bastante o mundo da comunicación, porque ela foi xornalista, e sei que, o Colexio de Xornalistas, por exemplo, prepara cousas. Nós, neste caso, o que facemos é acompañar esas iniciativas e por suposto, estar a dispor delas para o que poidamos axudar. Moi ben. Entramos en materia con este nomeamento, non, de Begoña Camaño. Por que a súa figura, por que se decide este ano a dedicarlle a Begoña Camaño dende a Academia? Pois, na xustificación que se fai da figura, que hai que ter en conta que os nosos estatutos din que a figura das letras galegas ten que ser exemplar como cidadán ou cidadá, e ten que ter unha obra creativa de relevo, unha achega importante a nosas letras. E Begoña cumpre moi ben estas dúas premisas. É unha persoa que ten unha obra relativamente pequena, porque morre moi nova, revelouse como escritora xa un poquinho maior, e, por tanto, quer dizer que é unha obra pequena, pero ten a ventaxe que é unha obra moi madura xa desde o comezo. É unha obra verdadeiramente extraordinaria, pero logo ten unha trayectoria, sobre todo profesional, como xornalista, como cidadá tamén, moi comprometida cas causas sociais, co feminismo en particular, no seu caso. Como xornalista, creemos que é moi interesante neste momento en que vemos como a desinformación é un elemento clave no desorde da nosa sociedade, reivindicar un xornalismo profesional, un xornalismo independente, comprometido ca verdade, comprometido ca objetividade, coa lingua galega, claro, obviamente, porque ela desenvolveu o seu traballo sempre en galego. Creemos que neste sentido ela representa moi ben esa necesidade urxente que ten a sociedade hoxe de termos medios de comunicación comprometidos cos intereses da sociedade, da maioría social, e non ao servizo de oscuros intereses difundindo tóxicos, mentiras, etc. Adentrándonos na primeira, imos dividirlo en dúas facetas, non, de Begoña, a literaria e a xornalística, abordando primeiro a literaria, achégase ao mundo mitolóxico, a outros autores galegos o fixeron antes, evidentemente dentro de outra perspectiva, penso en Cunqueiro, por exemplo,
pero tamén Begoña o certo é que nesta nova perspectiva que abre, pois hai outras autoras que tamén traballan neste ámbito, pois, en Xoana Torres, por exemplo, non? Ou Teresa More. Por que esta importancia de revisitar o mito, de volver a situar a muller, de repensar a muller? Bueno, hai creo que en xeral, como no mundo das letras, que é o mundo da creación, o mundo da imaginación, da fantasía, creo que os mitos que nos definen na raíz como cultura teñen unha forza moi grande de interpelación. Creo que excitan moito a nosa imaginación, pero ademais lanzan-nos mensaxes que son mensaxes moi profundas. Os mitos permiten moitas lecturas, non? Que se foron, a nosa cultura foise construindo en diálogo con eses mitos, a reinterpretación deses mitos. No caso dela, eu creo que isto é unha faceta moi interesante da obra dela. No caso dela, a relectura faise nunha chave moi actual que é de muller, non? É dicir, como nese mundo mitolóxico, que é un mundo na que a muller claramente ten un papel marxinal, ese mundo mitolóxico tamén reserva ás mulleres un papel pasivo, marxinal, secundario, ás veces de meiga, non? Porque fíxate que son dúas meigas. Casi malévolo, non? Sí, tramposas, enganosas, frente ao heroe masculino, valente, arriscado. Entón, ela aí propónnos unha relectura desde esa chave da perspectiva da muller, que a verdade que, en fin, calquera lector que estea mínimamente familiarizado con eses mitos, pois queda fascinado, porque che descubre outra maneira de ler esa historia, non? Como no caso de Circe, esa solidaridade, esa sororidade, esa complicidade que se dá entre Circe, que no mito clásico é mala malona, non? Malísima, Penélope, que no mito clásico é unha muller valente, pero non deixa de ser unha vítima que está esperando na casa, que o marido volva anos e anos e anos. E aquí descubrimos poderíamos esperar tamén un clásico, que as mulleres enfrentadas, non? Enfrentadas por un home, e aí o que atopamos son dúas mulleres que se fan cómplices, e onde Circe, ademais, eu creo que lle ensina a Penélope, lle fai repensar a súa relación con Ulises desde unha clave crítica. Eu creo que son obras que, sin seren brutalmente didácticas, que a mí na literatura eso, bueno, en xeral, non me gusta moito cando é, porque parece que o lector tamén se nos ten que deixar a capacidade para elaborar un pouco, non, a mensaxe, sin ser en absoluto dese didactismo que a veces ferinte, é moi sutil, facéndonos pensar, non? En repensar as relacións entre os dous xéneros, non? Entre home e muller. Claro, evidentemente, para as mulleres é moi importante, porque reivindica un protagonismo feminino, pero para os homens tamén é moi importante, porque ti lendo aí tamén te repensas como te relacionas ti ca túa parella, por exemplo, non? Como a veces. Eso é que eu creo que ela é finísima nesto, porque hai que dicilo claramente, as obras son absolutamente magníficas desde o punto de vista literario, un estilo, unha elegancia encantadora. E no caso de Morgana Esmelle, hai esa sabiduría de sabelo facer a través tamén da lectura de Cunqueiro. Hai unha especie de pincha carneiro, porque xa non é só directamente no mundo artúrico, no mundo... Si, o ciclo clásico, digamos. Clásico, non? Do ámbito artúrico, senón a través un pouco facendo unhas chiscadelas a relectura que fai fantástica, que fai Cunqueiro, un Berlín e familia. Entón, creo que é unha escritora magistral. Como digo, revélase tarde, pero creo que eso lle dá a ventaxe de que son obras moi maduras, moi pensadas. Eu creo que a veces tamén na nosa literatura fan falta, en fin, obras con pouso, como son estas. Na segunda faceta, esta faceta xornalística, quizáis botase en falta, non sei se foi posible facer un traballo de escolma, pois de traballos destacados xornalísticos. Penso que non os teño visto, o mellor sí que existen, pero non sei se se fixe un pouco un traballo de... Claro, isto nos é que, como che dicía antes, a Academia, decíamos, pon a santa, non? Da festa, o santo, neste caso a santa da festa, pero a festa fai na parroquia, é dicir, entón, aquí, claro, nos, evidentemente, vemos en Begoña
valores que son importantes para a sociedade de hoxe, que interpelan a sociedade de hoxe, pero realmente nós o que escollemos unha figura das letras. E o noso traballo ten que centrarse un pouco nese aspecto. Que é a súa chega á literatura galega e cal é a súa chega á lingua galega pois, a través da súa obra literaria. Outros aspectos da súa obra que son moi interesantes non se nos escapan en absoluto, pero claro, nós tamén creemos que son, bueno, a sociedade, neste caso pois, a Radio Galega na que ela traballou, sería que podería escoller dos seus fondos facer unha escolma, digo, unha idea que se me ocorre a partir da toda a súa xestión, ou pois, persoas do ámbito do xornalismo poderían traballar esa faceta xornalística que nos queda un poquinho máis lonxe a academia como tal, non? Agora que tamén que vos estades achegando aos centros escolares, como vivides a situación do galego entre as rapazas e os rapaces? Pois con moitísima preocupación, porque os datos son realmente moi alarmantes. A Academia xa leva moito tempo pedindo un modelo educativo máis amable, máis cariñoso co galego. O decreto que está en vigor xa desde o momento en que se aprobou, a Academia percibiu que ia ter un efecto prejudicial para a lingua. Lamentablemente, a evolución dos feitos nos está dando a razón. Gustaríanos estar enganados, pero non é así. E nos esperamos que a reflexión no que está neste momento a Xunta de Galicia, a través desa revisión do Plan Xeral de Normalización, conduza a unha revisión dese decreto, a unha repensar cal ten que ser o marco, primeiro o marco legislativo, o marco normativo da presenza do galego no ensino, e despois o tipo de políticas que son imprescindibles para apoiálo, porque non se trata solamente da lingua das clases, trátase tamén de producir, de pôr ao alcance, de facer asequible para a infancia, a mocidade, recursos de todo tipo en lingua galega. Nos, de feito, temos un proxecto que fixemos primeiro un proxecto piloto que se chama Modo Galego Activo, puxémoslo en marcha hai 4 anos xa nun concello concreto, nun concello de Ames, pero este proxecto estamos, antonte mesmo firmei un acordo co Concello de Pontevedra para leválo ao Concello de Pontevedra, pero temos máis concellos que están pedíndonos este proxecto. Nós creemos que fan falta unha política máis activa por parte das institucións, nomeadamente da Xunta, menos reticente cara ao galego. O apoio ao galego non pode ir sempre acompañado desa especie de reticencia de estamos polo galego, pero non pola imposición. Sempre estamos asociando o galego. Estamos asociando na mente da xente o galego, que estamos polo galego, pero estamos contra o monolingüismo. Estamos polo galego, pero estamos contra a inmersión. Estamos polo galego, estamos polo galego. Non estamos contra nada, nin contra ninguén. E estar polo galego temos que facelo con mente aberta e buscar cales son as maneiras de converter estamos polo galego en políticas eficaces para que o galego non se perda. Claro, botarías en falta un gran acordo de país. Evidentemente, isto é o que nos viñemos reclamando, e de feito foi o anterior presidente, Víctor Freixanes, que o formulou dunha maneira moi clara, moi rotunda, o Día das Letras Galegas do ano 24, na Coruña. A Xunta de Galicia de primeira recolleu a mensaxe, están agora con esta revisión do Plan Xeral. No Plan Xeral esa revisión está traballando xente moi competente, é de esperar que daí saian propostas verdadeiramente que nos permitan dar pasos adiante, non seguir dando pasos atrás. E na Academia, como vedes a produción literaria en galego actual, os novos autores e autoras que están, crecendo e consagrando? Este é unha dos elementos de esperanza, porque nós vemos que en realidade a creación literaria en Galicia, a nova creación literaria maiormente faise en galego, o sea que mesmo a xente nova que procede destes sectores da poboación máis desgaleguizados, cando hai unha inquedanza pola creación literaria, non todos, pero unha boa maioría se inclina polo galego. Neste sentido, a Begoña Camaño representa moi ben, creo, a chega absolutamente fenomenal que están facendo as mulleres novas, primeiro no ámbito da poesía. Recordamos a Luisa Villalta, que lle dedicamos o Día das Letras Galegas hai 2 anos, e agora, no caso de Begoña é moi significativo, no caso da narrativa, é dicir, hoxe, as letras galegas de hoxe
non se entenden sin a enorme achega das mulleres. Evidentemente, nos creemos que esa achega das mulleres ten que ter un recoñecemento, unha plasmación nas nosas dedicacións do Día das Letras Galegas, na propia academia, na propia composición da academia, pero tamén nas figuras ás que lle dedicamos ese día. Moi ben. Quería facer así unha pregunta para rematar sobre un pouco o galego das diferentes zonas, non, de Galicia. No caso de Vigo hai algunhas palabras que non están reflectidas no dicionario. Penso nas palabras bochecha, por exemplo, non? Que Bochecha non está? Penso que non está no dicionario. Non é moi de Vigo, porque eu son de Muros e digo bochechas. Tamén. Pero bueno, se se di en Vigo tamén é de Vigo, claro. Pero no, como é o proceso de elixir que cando remata unha palabra no dicionario? Sí, esa digamos queixa, non, que acabas de facer ti, oímola moitas veces, porque nós, sobre todo as persoas que temos o galego máis próximo, chegamos ao galego a través do noso galego, do galego da nosa vila, da nosa comarca, da nosa zona, non? Mais na miña xeración, onde non tiñamos galego na escola, nin nada, claro, primeiro aprendín a falar como falaba todo o mundo do meu alrededor, non? O que acontece é que nós estamos facendo un dicionario xeral da lingua galega. É verdade que ese dicionario, quando ten 60.000 entradas, debería ter seguramente o dobre delas, non? Pero, en todo caso, non é unha recolla de todo o léxico galego, eso hai que facelo, pero é outro tipo de obra. É un traballo en paralelo, quizás. Claro, efectivamente. Hai un traballo que está na base do dicionario, sabes? Na base do dicionario está esa recolla de todo, pero para poñelo no dicionario hai que facer unha escolla, porque a xente non vai a buscar, é dicir, tal como nós concebimos o dicionario, non é para buscar unha palabra local ou unha palabra moi literaria, só literaria, senón as palabras que seríamos forma o grosso da lingua máis usada, máis corrente. Entón, como digo, todo ese léxico hai que recollelo, e eu digo moitas veces, porque hai xente que di, se non está no dicionario da academia, non é galego, non é correcto. Non, vamos a ver. O que está no dicionario da academia é galego e é correcto. Pero eso non significa que o que non está non sexa galego ou non sexa correcto. É dicir, hai que ter moito cuidado con isto. É un dicionario que traballa por inclusión, non por exclusión. Entón, se buscamos unha palabra que non está no dicionario, non quere dicir por eso que non sexa galega ou non sexa correcta. Podemos buscar outros repertorios lexicográficos para comprobar cal é a súa vitalidade, existen, comprobar se ten un uso literario, se vivo en algunhas zonas ou noutras. Moi ben. Bueno, era unha curiosidade, tampouco era unha acusación. No, pero queixa, que oímos moito, eu queixome tamén. Cando vexo a palabra da miña terra, eu digo, pero esta palabra vas ali non está, pero ás veces descubres que palabras que a ti che parecen moi normais só se din na tua localidade. Pode ser, claro. Sí, claro. Por exemplo, unha palabra para min correntísima é de Leiva, e eu descubrín que era rarísima cando unha vez que vi un artigo na prensa e a xente me pregunta, que significa de Leiva? Eu, como? Preguntei na miña casa, claro, como non imos saber o que é de Leiva? Claro, resulta que unha palabra que para ti é super normal, pois só existe nese local, e ás veces descóbrelo cando vas ao dicionario e non a topas. Pero en bochechas, seguro que non está bochechas. Claro, a última vez que busquéis non estaba, pero podo facer a buscar. Eu acabo de ter un neto, a miña filla, a nai do meu neto, di, mira que bochechas ten. Que bochechudo tamén. Moi típico. Sí. Don Enrique, moitísimas gracias por estar xe connosco. Gracias a vos.